Bueno, pero está aquí Anselmo que sabe mellor. No, pero contenos usted, veña. Quere que yo conte eu. Sí. Claro. Bueno, entonces, como teño 96 anos, hai que me perdonar se teño algunha falta ou algunha cousa mal falada. Este San Lorenzo é un santo moi abogoso, de moitos méritos. Este a retira cando ven algunha tormenta, cando está o fruto pendiente, a retira a tormenta, para que non barra a cosecha, porque vale moito. Celebra esa festa del na víspera, que é o día 9, un día como hoxe, hai uns fachicos feitos de madeira, rachada e ponsa ao sol para que seque, e queimanse alrededor desta capilla dando 9 voltas, ofrecéndose polo dolor das muelas, que é moi abogoso para esa enfermedad, e ofrecéndose a pedirlle un favor, porque é un santo que favor que se lle pida, favor que concede. É un santo cariñoso que para nós todos, que nos mira con cariño, e nós todos lle queremos moito. Pero máis fuerte, un doio. Porque cando hai un incendio que é dunha chispa eléctrica, que non hai agua que o apague, apágase con estes carbóns dos fachicos que quedaron de andar ardos da capilla de San Lorenzo. Acórdome que en Carballeda hubo un incendio nunhas casas que estaban dedicadas a pajares, había erva. E unha noite, con unha tormenta fuerte, caiu unha chispa ali e prendeu fuego. Carrexábase agua e máis agua, e canta máis agua se botaba, máis fuego había. Chegou un home vello de Carballeda que se chamaba o señor Manuel Rijeiro, con un texto de tapar a bica, dixo: botai estes carbóns aí arriba, encima desas casas, para que se apague o lume. Botaron os carbóns, un tal Hipólito de Carballeda foi o que os botou repartidos. Ao momento de os botar, apagouse o lume por completo. O que non se apagaba con agua ninguna, apagouse cos carbóns que quedaron dos fachicos de San Lorenzo. Que señor? Que lle parece? Hai cousas bonitas anque nesta aldea. Córtase un pau de piñeiro, quítase a casca e ráchase de maneira que non se escachife, que quede rachado para que poida entrar o sol, a máis que quede inteiro. E ese, no día, na víspera, no día 9, traise, ponse, céndese no lume, e ardendo, danse esas 9 voltas alrededor, co fachico queimándose, ardendo a toda a mecha. E aquí, empezase, aquí se remata esas 9 voltas, que son as que quedaron desde o principio da vida, que a mí sempre me acordou que todos os vellos tiñan isto presente de facer isto todos os anos. E estamos todos moi orgullosos coa festa deste santo, porque ten moitos méritos, que vale moito. Dúas, con esta 3. Que che plante, se non vai a parar. Apuntaste sorvete, para que vai cancela que era de unha máis que tenho. Elas empezaron. Esa empezou antes comigo. Por eso unha volta. Ala vai. Dale fuerte. ¿Para pasar así al revés? Ah.
Falando, falta unha. Eso se apague. Estar máis a ver. Mira como ve. Yo quise pasar. Dale que más. O máis para atrás, Pisco. Para atrás. Anda, hay que pedir aquí, a ver. Eres igual. ¡Ay, Mari! Ya terminó. Quanto leva, rapaz? Una piña, no me lo voy a. Allora, tira di qua. Tira di qua. Va pequeñito. Vai di qua. Va pequeñito. ¿Cuánto te queda? Queda. Era la que te harías. Tira que vai, Vale. É unha festa que, como vai agora neste tempo de verano, hai por aquí o fruto a prepararse. E por entre este maíz que hai por aquí, hai certos sendeiriños donde se sirven deles unhas parexas, donde se alegran e donde se divirten e donde festexan este honor da festa para ir contentos en dicir que fixeron milagros así por eses sendeiriños.